Universo Vizoso é unha escolma da excelsa obra do mindoniense Xosé Vizoso, que acolle o Pazo de San Marcos. Con esta exposición, a Vicepresidencia da Deputación, a través da Área de Cultura, súmase á celebración do Día da Ilustración, que este ano homenaxea o artista lugués, o primeiro autor en vida ao que se dedica a efeméride do aniversario do nacemento de Castelao. O percorrido pola súa obra podemos inicialo coas imaxes nas que Vizoso brinda co seu mestre, o escultor Juan Puchades, quen estimulou a súa vocación polas artes plásticas. Esta viaxe no tempo continúa cunha vintena de debuxos homenaxe ao alfareiro, con escenas do labor destes artesáns que en Mondoñedo chaman cazoleiros. Entre as ilustracións que acubilla a mostra comisariada polo seu amigo Aser Álvarez, destacan os cartéis de varias edicións da San Lucas, incluído o do ano pasado, e as doutras romerías e festas populares da Mariña por el deseñados. A amizade é un sentimento moi presente no universo Vizoso, representada na caricatura de Siro que identifica a exposición, ou no debuxo no que Xosé Vizoso, deseñador de sargadelos durante 4 décadas, retrata a Isaac Díaz Pardo. Ocupando o centro do espazo expositivo unha escultura en ferro de San Froilán de 1976 que garda o Museo Provincial de Lugo. A mostra, que se pode visitar ata o día 29 de marzo, dispón de códigos QR que afondan na totalidade do universo Vizoso.